Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe quero falar de algo tan intanxible, tan abstracto, tan misterioso, tan inexplicable, tan real como irreal, como é o amor. Falarei do amor de verdade, non do sexo, iso necesitaría outro poema distinto. O de hoxe titúlase O amor non ten sexo. O amor non se pode programar. Ninguén pode planificar cando amar. Non é posible decidir a quen amar. Non é posible medir a duración do amor. O amor chega sen solicitalo, sen avisar. Non é posible decidir a quen nin cantos amar. A intensidade do amor non ten medida. O amor é abstracto, non ten explicación. Ninguén sabe por que se ama, nin canto. Se pode amar a unha estrela do firmamento, pódese amar ao curso cantarín dun regacho. Pódese amar a unha flor entre miles, pódese amar a un ser humano en concreto. Pódese amar a un home ou máis. Pódese amar a unha muller ou máis. O amor non son papeis nin rituais. O amor é moito máis que un contrato. O amor non é sexo, nin posesión, nin dominio. O amor é conexión, é afinidade, é unión. O amor é etéreo, a proximidade é virtual. Non importa no amor a distancia ao ser amado. Non importa o tempo, nin o lugar, nin o espazo. O amor non se rexe por leyes físicas. O amor é espiritual, é eterno, sen idade. O amor non desaparece se realmente é amor. O tempo transcorre e cámbianos, o amor non. O amor, si é de verdade, non ten condicións. O amor de verdade non ten normas. O amor é simplemente amor, non se programa. Non busques explicación ao amor, non a ten.